Ya. Hola, eu son David e vou falar como é a miña cuarentena. Bueno, pois eu o que fago é levantarme temprano, pola mañá, como todos os días, para facer os deberes que me mandan do colexio. Despois, como, descanso un pouco, vexo a tele, xogo a play, despois salgo fora, xogo o baloncesto, tamén o fútbol, con meus cans, con miña irmán as cartas, para non aburrirme e para entretenerme. Hola, chamo Lucía, xa me coñecedes de fai un mes. Bueno, vouvos a contar como vai a situación do coronavirus na miña casa. Na miña casa, as cousas cambiaron bastante a como eran ao principio, porque eu non salgo da casa, pero miña nai agora sale bastante para ir á compra. Meu pai, meu irmán, Marcos e meu tío xa van a traballar. E quen está pasando mellor a cuarentena, mi irmán Emma, porque está se lendo mitad dos libros que hai na casa. E nada, que espero que todo vaya mellor. Queda na casa.